Na adega na que hai 40 anos, Álvaro das Casas convocou os colleiteiros do Ribeiro para constituir a UCRA, Unión de Colleiteiros do Ribeiro do Avia, celebrouse a 11ª edición dos Premios Bacelos de Prata. Abelino Muleiro, presidente da Asociación Álvaro das Casas, abriu o acto cun fermoso discurso no que subliñou a importancia da convocatoria que este ano tivo como protagonistas a dúas mulleres empresarias do sector agroalimentario. Aplaudimos, loamos, eloxiamos e ensalzamos a estas dúas empresas, Conservas Amorodo e Vermutería de Galicia, premiadas cos Bacelos 2018, por volvernos ás raíces da cultura, desenvolvendo nos seus produtos todos os ítems que o concepto actual de cultura require e que nacen daquela agricultura romana que é o alicerce desta cultura do ano 2018. E non hai cultura sen lingua. A lingua constitúe o cemento da nosa vida social, actuando como fío condutor entre a nosa biografía persoal e a cultura que respiramos por sernos propia. Por iso, os produtos que premiamos tamén aparecen na lingua da terra onde naceron, en galego, como no seu tempo fixeron en latín os romanos cos seus. Grazas á Vermutería de Galicia e Conservas Amorodo por estender a nosa lingua e grazas tamén por axudar coas súas empresas a deter a desertización social das parroquias galegas. O deserto medra, hai daquel que dentro de sí acubille desertos, dicía Nietzsche no seu famoso Zaratustra. Pois ben, Galicia está acubillando eses desertos sociolóxicos. Grazas, pois, a estas empresas premiadas por intentar frear a deriva dunhas aldeas que se están transformando en cemiterios de vivos e duns agros e veigas que se entouzan para aliarse cos pirómanos. As alarmas institucionais da despoboación das aldeas galegas está activada de forma inquietante porque os gobernantes saben que estes pequenos núcleos habitados atesouran unha riqueza cultural que será difícil recuperar no momento que desaparezan as persoas que viviron sempre neles. Coa súa extinción, esfumarase o seu coñecemento da terra que cultivaron, os seus costumes, o seu patrimonio oral, a sabeduría tradicional, a súa lingua. A cultura intelectual quedará debilitada por falta de alicerces primarios e vitais. Os méritos das empresas galardoadas este ano expresáronse na acta do xurado que dictaminou o veredicto. Acordan conceder os premios Bacelo deste ano a Conservas Amorodo, unha empresa de conservas vegetais ecolóxicas que desde hai 15 anos ten na calidade das súas elaboracións a súa carta de presentación, comercializándose dentro e fora das nosas fronteiras, pero sempre favorecendo o mercado de proximidade, que expresan de xeito natural que se a materia prima e a elaboración forman parte dun territorio con lingua propia, os produtos deben expresar tamén esa maneira de ser e de facer. A Vermutería de Galicia, unha nova empresa que en poucos anos ten acadado coa súa marca Vermusa en Petroni, de excelente calidade, altas cotas de recoñecemento e repercusión mediática, estando presente en todo o territorio nacional e noutros países da contorna. A empresa fixo unha aposta clara pola identidade galega, tanto na presentación do produto á sociedade utilizando un deseño na botella que simboliza o espírito do Camiño de Santiago, como na utilización da lingua galega como forma de expresión dunha elaboración tradicional. Xosé Carballido Presas, coordinador xeral da IRGADE, Irmandade Galega de Agroalimentarios e Adegueiros, fixo a louva dos méritos das marcas premiadas. Non debe ser fácil competir no país do vermú, pero ali está o auténtico padrón rosaliano, romanizado e beatificado, daquela maneira, como San Petroni. Falamos dun boviño albariño fermentado sobre lías, macerado e aromatizado con imprescindible absintio que absenta do vermú e outras plantas do país. Vender 300.000 botellas cada ano en 15 países, etiquetadas en galego, ten o seu aquel. E convírtese, certamente, nun acto de fe,
de autoestima, de acreditar que é posible utilizar un patrimonio cultural e lingüístico como valor engadido a un produto xenuinamente galego. A representante da empresa Vermutería de Galicia, dona Cristina Silleira Codesido, recibiu o premio de mans do presidente do Consello Regulador do Ribeiro, facendo un discurso de agradecemento moi emotivo. Quero mostrar entre vaguas a gran honra que este recoñecemento otorgado pola Asociación Álvaro das Casas nos ven a dar pola aposta pola nosa lingua, pola nosa identidade, xunto a outra empresa, Conservas Amorodo, a que volvo a felicitar. Quero tamén mostrar a nosa gratitude por todo o cariño e arroupamento que día a día estamos a recibir dende todos os rincóns do mundo. Non sei se será por iso de que din que hai un galego ata na luna, pero vai ser verdade, pois cada persoa que se sinte identificada coa nosa terra está a axudar a que Petroni, estes vermús galegos feitos con Albariño, se sean recoñecidos e valorados internacionalmente. É increíble ver como a través dun produto como é o vermú, elaborado con moito amor á nosa terra e coas materias primas que dela nacen, por unha humilde empresa cuyos maiores valores non foron as inversións económicas, senón as inversións en capital humano e as inversións pola defensa dunha terra como no meu caso é Padrón, e a través dunha adega que leva impresa a identidade galega, e a través tamén dunha imaxe que ensalza a nosa lingua, a nosa historia e as nosas xentes, se poida trasladar tanto da nosa cultura dos nosos elementos que dela forman parte. Hai algo que quero destacar, pois como galegos temos unha función moi importante, que ha de ser testigos dun legado para as seguintes xeracións, como antes os nosos devanceiros fixeron con nós. Aquí está un dos meus fillos, Ulises, que, como a min, sinte un gran orgullo por Galicia, sinte orgullo da nosa lingua, e iso tamén é un gran premio. Con cada botella de Petroni que se atopa polo mundo adiante, quixemos facer unha homenaxe á nosa Galicia por darnos tanto, e fíxense vostedes que é a nosa nai, a nosa Galicia, a que nos volva a premiar de novo. E Vilapouca, pero é unha gran vila, e ali, tamén ali en Vilapouca, Conservas Ecolóxicas Amorodo navega tamén baixo o timón de dúas mulleres, Yolanda Vilar Freire e María Victoria Cosme Pichel, que souberon ver que tamén no rural interior hai posibilidades. Foron quen de crear unha empresa aos pés do Soutelo de Montes, en Vilapouca, para a elaboración e comercialización de conservas vexetais, inicialmente para o mercado local, pero que hoxe está presente en todo o mercado español e do norte de Portugal. Grelos, tomates, pistos, xudías, marmelada de amorodo, marmelada de kiwi ou a suculenta pera con albariño, nunha cuidada e exquisita elaboración etiquetada en galego. Reafirman orgullosas a súa orixe e fan a esta empresa, merecende tamén do Bacelo de Prata. A empresa Conservas Amorodo estivo representada por dona Victoria Cosme, que recibiu o premio de mans do Conselleiro de Medio Rural e agradeceu o premio cunhas fermosas e sentidas palabras. Nós sempre etiquetamos en galego, falamos en galego, e non foi unha cuestión de marketing, foi unha cuestión de que é o máis normal, é o máis natural do mundo. As nosas empleadas falan en galego, nós falamos en galego, e, sobre todo, por respeto, e por un respeto aos nosos antepasados, aos nosos avós, aos nosos bisavós, aos nosos pais, que falaron en galego sempre. E así como temos que conservar o patrimonio, en fin, este patrimonio, estas casas, estes espazos tan bonitos, penso que a nosa lengua é o máis importante que temos e que temos que conservalo. Os pueblos quedan vacíos. Galicia, en fin, xa non... O que non queremos é que o día de mañán o galego sea unha reserva como se fora unha reserva pois, ecolóxica, algo que queda aí nos mínimos. Entonces, por eso facemos, por cariño, porque o sentimos. Vou dicir unha pequena frase dunha poesía de Celso Emilio Ferreiro. Falamos porque sí, porque nos gosta, porque nos peta, porque nos sae da alma, é porque queremos, é porque o sentimos, é porque nos sae de dentro. Mais ou menos, porque non creo que me salira perfecta. Don Juan Manuel Casares Gándara, presidente do Consello Regulador do Ribeiro, fixo fincapé na importancia da incorporación da lingua galega na etiquetase como un plus de identidade asociado ás marcas comerciais. Seguimos a vivir tempos complicados para unha sociedade como a nosa, diferenciada, senlleira e ancestral. Son tempos materialistas onde as verbas, os principios, os sentimentos semeñan non valer ren e onde os espirituais aínda cotizamos a baixa. Son tempos grises, mediocres e de disolución de identidades,
onde os actos de fe identitaria son ollados, cando menos, como a raros. Son tempos de excesivo pragmatismo, de uniformidade e de pensamento único, onde sentirse diferente é concebido como marxinal. Pois ben, amigos, espírito, fe e diferenza son para min alicerces de toda a actitude proactiva de afirmación identitaria. E estes tres elementos, insisto, hoxe en día non cotizan na curva da oferta e a demanda do políticamente correcto. Amigos, como sociedade seguimos a ter, os galegos seguimos a ter un problema grave de actitudes respecto do noso. Por unha banda están os graves señores do aínda galleguismo bien entendido, aqueles que os sabios do cenáculo, por certo, cualificaban como desleigados, e para os que Galicia, como reivindicación identitaria, era unha abstracción. Doutra banda estamos os galeguistas militantes, os que dun xeito nidio e contundente afirmamos a nosa identidade partindo dunha premisa, que entendemos que a terra quere pobo, mas tamén que o pobo precisa da terra. Para min, personalmente, fica todo ben claro seguindo a Castelao. Sendo galego non podo ser máis que galeguista. E disto, da equivalencia entre o ser galego e o ser galeguista é do que estamos falando hoxe aquí. O alcalde do Concello de Ribadavia, don Ignacio Gómez, tivo palabras de agradecemento para as mulleres que no agro galego dirixen empresas que fixan poboación, crean emprego e producen produtos de excelente calidade. Non me toca máis que darvos a benvida a todos aqueles que estades no meu concello, no meu pobo, e na miña terra, como decía Juan, non? Agradecer, dende logo, que este o conselleiro de Medio Rural, porque creo que é unha aposta decidida por estes premios e, polo tanto, o meu agradecemento personal tamén como alcalde. Agradecerlle, e non teño moito máis que decir nos discursos, porque despois do excelente discurso que fixo o presidente da Asociación Álvaro das Casas, que tamén lle dou as grazas por haberme invitado, pois, dende logo, moi pouco queda por decir, non? E os premios sempre son un recoñecemento ás cuestións que se falaron aquí, que son moi importantes, que son a vinculación da terra con o noso idioma, ou ao revés, dá igual. Eu, dende logo, quería poñer de manifesto outra cuestión importante que si recollín a medida que fun escoitando, en día que vos digo de verdade que non esperaba falar. É moi importante os premios por o que significan, é moi importante por todo o que comentaron os que falaron antes que a min, pero tamén é moi importante, e serían uns premios paralelos nestes días que vivimos, como decía Juan, oscuros, para un recoñecemento ás mulleres, porque é verdade que cando dúas empresas están en maus de mulleres, como outro cento delas que tamén están en maus de mulleres, aínda que terían que ser moitas máis, como tería que ser tamén a administración en moitos casos, ou moitos ámbitos da vida, as cousas funcionan mellor. E, polo tanto, as cousas hai que recoñecelas porque é así, e non é ningunha cuestión baladí, é unha cousa importante que hai que poñer, creo, en valor, e, polo tanto, a miña felicitación máis profunda ás persoas que estades ao fronte de algo que é fundamental para todos nós. Rematou o acto o conselleiro de Medio Rural, don José González Vázquez, que sinalou a importancia que teñen as empresas radicadas no rural para evitaren o despoboamento e xerar unha economía de calidade que leve o nome de Galicia e a súa lingua aos mercados internacionais. Quero empezar estas miñas palabras dicindo que me dá moito respeto ser xefe de Carballido, porque eu conozco desde máis de 20 anos, e todos os que somos do Ribeiro sabemos que foi un dos impulsores de que hoxe o Ribeiro sexa o que realmente é. Eu doulle un agradecemento moi forte por eso. E tamén, porque non, hoxe as premiadas falaron da súa terra, eu teño que dicir que hoxe estou na miña terra, no Ribeiro. Encheme de orgullo estar hoxe aquí como conselleiro de Medio Rural de toda Galicia, pero non podo esquecer, dende logo, que son desta terra, que levo no meu corazón e que vou loitar por ela sin ninguna dúbida tamén. Como moitos dos presentes neste acto sabedes, non son poucos os nosos intelectuais que definen a lingua como alma de Galicia. Así o fan, por exemplo, os integrantes das Irmandades da Fala no seu himno. Ademais, tamén o suxire Castelao cando afirma que se aínda somos galegos é por obra e gracia do idioma. Polo tanto, non descubro nada se afirmo que a lingua é o cerne da nosa mesma existencia como colectividade. Por iso, comparto a filosofía da Asociación Álvaro das Casas no sentido de defender a presenza do galego con forza en todas as ordes da vida social, económica e cultural do país.
O sector agroalimentario non pode estar, non podía ser de outra maneira, a marxe desta realidade. Primeiro, porque é unha actividade estreitamente vinculada á xente do rural, inseparable do noso agro. En segundo lugar, porque contribúe de xeito decisivo a proxectar Galicia máis alá das nosas fronteiras. A ninguén se lle escapa que os nosos viños, licores, queixos, carnes, pementos, meles ou castañas son tamén parte desa alma colectiva e a súa proxección favorece o concepto de Galicia como célula de universalidade. O rural é futuro e temos que estar todos orgullosos do noso rural. Este conselleiro, por suposto, o está. Dende a Xunta valoramos este compromiso e así o poñemos de manifesto con fitos como a creación da Axencia Galega de Calidade Alimentaria. Hoxe está aquí o seu director, o Agacal. Esta ferramenta impulsa o carácter e vai impulsar o carácter único e enxebre dos nosos produtos amparados con selo de calidade. E centrarase tamén na aplicación no agro da investigación, o desenvolvemento e a innovación, tan importante para todos nós. A Xunta de Galicia, todos nós, queremos un rural vivo e dinámico con produtos con personalidade galega e diferenciada, produtos agroalimentarios que mostren a súa orixe galega como un selo de calidade. E queremos tamén que esa personalidade sexa percibida polos consumidores, non só de aquí, de España, sino de todo o mundo, como un plus de identidade das nosas producións. Esta singularidade dos nosos produtos é posible tamén en gran medida grazas á nosa lingua.